Hola, soy Noa Alonso de Primeiro SOA. E vou realizar un experimento no cal a partir de parte dun yogur e algo de leite para obter un yogur completo. Menudo chollo, eh? Materiais que vamos a empregar son unha pota, unha fonte honda, 5 vasos, leite enteira, un yogur, unha culler, papel film e un pano limpo. O primeiro que vamos facer vai ser pôr a leite a calentar ata que ferva. Poñemos a pota e vertemos o leite. E despois o poñemos a calentar a nove e lle poñemos unha tapa para que ferva antes. Unha vez que ferva, a movemos e deixamos que temple ata que este morna. Mentre esperamos que o leite temple, pomos os 5 vasos na fonte. Abrimos o yogur natural e poñemos a mesma cantidade nos 5 vasos. Cando a leite xa está morna, a botamos nos 5 vasos. Agora que os 5 vasos xa teñen a leite, removemos. E unha vez removido, pomos papel film en cada uno. Agora volvemos a usar a pota e botamos auga ata que quente. De toda a auga, pomos o pano limpo por encima dos vasos e deixamos que repose a temperatura ambiente 8 horas. Pasadas as 8 horas, o metemos na neveira durante 3 horas. Despois das 3 horas, así están os nosos yogures. Contemplamos que as bacterias fixeron a función de fermentación. Despois de probar o yogur, contemplamos que ha quedado un pouquiño líquido. Pode ser porque pusimos moita leite. Un yogur natural. Unha culler. Isto é o que pasa cando te despistas un segundo ca leite.